Comezamos, Sí, cuando quieras. Benvidas e benvidos todos esta mañá ao Pazo Provincial da Diputación de Ourense. Gracias aos medios de comunicación por darlle difusión a este gran evento. Para min, en nome da Diputación de Ourense, é un placer presentar a 41ª edición da Xuntanza Internacional de Gaiteiros. 41 edicións, que non son poucas, verdad, Foxo? Sí, yo. Que xa forma parte da historia cultural da nosa provincia e fai da comarca de Monterrei un punto de encontro da música, da tradición e da cultura de todo o mundo. O día 4 e 5 de setembro en Flariz, en Alvarellos e en Verín, darase conta como fío argumental da cultura tradicional e da música de Hungría, que é un fío para establecer unha ponte entre povos. Para a Diputación de Ourense, esta festa, despois de 41 anos, é un compromiso ca conservación, ca difusión e ca investigación da música tradicional. A música tradicional é parte do noso patrimonio, como parte do noso patrimonio non só en memoria, sino que está vivo, está entre as emocións das persoas. Por eso, para a Diputación de Ourense é moi importante. A parte, este encontro ten un carácter tamén de difusión e, sobre todo, de coñecemento. Gracias á labor de investigadores como Foxo e o seu equipo, fan unha labor tremendamente útil e por eso a Diputación de Ourense sempre estará ao lado de persoas como eles que o fan posible. E que mellor que na comarca de Monterrei, unha comarca chea de historia, de patrimonio, de forte identidade. Ali entre as pedras centenarias, esta música de raíz fai que o noso patrimonio siga vivo, como dicimos, na emoción das nosas veciñas e todos os que se achegan aos nosos povos. É tamén importante que a memoria e o noso patrimonio non só se defende na nosa terra, sino tamén se defende fora, como mostra, a semana pasada estivo a Real Banda de Gaitas e a escola en Hungría e na República Checa, que dará un pouco conta o señor Foxo, que para a Diputación de Ourense é importante levar o nome da nosa provincia e das nosas xentes por todo o mundo. Eu quero agradecer especialmente ao Concello de Monterrei, ao seu alcalde, polo seu compromiso incondicional e tamén, sobre todo, a Xosé Luís Foxo, figura fundamental na nosa terra, a defensa da Diputación do seu traballo é incondicional tamén, a Real Banda de Gaitas, a Escola Provincial de Gaitas, que sigue máis viva que nunca, e a todos eses investigadores, traballadores e todas aquelas persoas que traballan pola nosa cultura e a nosa memoria. Así que moitas grazas. Cedolle a palabra ao alcalde de Monterrei. Gracias, Marcos. Bueno, bo día a todas e a todos. Para min é un placer, non? Como alcalde de Monterrei, un ano máis, estar aquí na Deputación presentando esta xuntanza internacional de gaiteiros, non? As miñas palabras non poden ser máis que de agradecemento á institución provincial, ao seu presidente, e, como non, tamén a Real Banda de Gaitas, a Escola de Gaitas da Deputación, en concreto a Foxo, por, como digo, un ano máis confiar en nós e que Monterrei sea a sede, xa lle podemos decir, a sede permanente desta xuntanza internacional de gaiteiros, non? Nada máis e nada menos que desde o 2007. Desde o 2007 levamos sendo a sede desta importante xuntanza de gaiteiros, non? Xuntanza internacional de gaiteiros, o cual é un motivo, lóxicamente, de satisfacción, non? Porque esta xuntanza permítenos, seguir nesa dinamización do noso concello, non? De mostrar todas as potencialidades que temos desde o punto de vista patrimonial, paisaxístico, o tema do viño, que é un recurso fundamental para nós. Entonces, como digo, a xuntanza permítenos seguir neste camiño de impulsar e dinamizar o noso concello, non? Como sempre, como digo, desde o 2007 levamos neste camiño xuntos e sempre se ten avanzado e desarrollado facendo máis cousas no evento, non? No 2016 conquerimos a declaración de interés turístico de Galicia e seguimos dando pasos
para nunhas instancias superiores conquerir pois a declaración de festa de interés turístico nacional e incluso internacional, porque non? Porque a xuntanza é unha xuntanza internacional, bueno, pois eu creo que a esta festividade, este evento, pois debería conquerir esa declaración na que estamos traballando, non? Bueno, todos os anos temos novidades. Este ano seguimos ca novidade de que non podemos desarrollar a xuntanza no Castelo de Monterrei como é a nosa idea orixinal é que a xuntanza se celebra aí, pero por mor das obras que se están facendo na fortaleza, pois témola que facer en Alvarellos, que tamén é un sitio moi bonito e idóneo para a celebración desta xuntanza, non? E seguimos coas actividades tamén que facemos pola mañá no parador de Monterrei con diferentes pois eso, ciclo de conferencias, actividades, exposicións que temos complementarias á xuntanza, o cual é importante para dotar de contenido, para darlle contido á xuntanza, non solamente no que son as actuacións do sábado á tarde, sino pois que todo o fin de semana teña actividades desarrolladas co mundo da gaita, non? E despois tamén está as actuacións que se levan a cabo en Flariz, que cada ano teñen máis éxito, máis repercusión. E, bueno, aí en Flariz intentamos tamén todos os anos traer tamén grupos así de renombre tamén que estén relacionados co tema do agaita. Este ano sí que podemos anunciar, podémolo decir, que este ano ven a actuar a Flariz Milladoiro. Conseguímolo tamén, que me gustaría agradecerlle a Consellería de Cultura, bueno, pois o seu apoio neste evento, en concreto coa financiación da actuación de Milladoiro, que será en Flariz o venres ás 10 da noite, na Praza de Abaixo de Flariz, non? Como digo, bueno, pois é unha actuación importante tamén que temos complementaria da propia xuntanza, non? E por a miña parte, pois nada máis, agradecer o traballo que se fai, especialmente o traballo de Foxo e do todo do seu equipo. Non me canso de sinalar que o traballo deste home é fundamental para seguir mantendo o legado dun instrumento tan importante para nós como é o da gaita. Gracias, Foxo, de verdad, por todo o traballo que realizas. Tamén agradecer, como dixen antes, á Xunta de Galicia a través de Turismo e de Cultura, tamén a banca tamén participa e colabora, tamén é importante señalar, e como non, tamén o personal do Concello de Monterrei que tamén traballa intensamente, non, a través da Oficina de Turismo. Está aquí con nós Roberto, que tamén destaca o traballo que realizan desde a Oficina de Turismo de Monterrei, non? En definitiva, eu o que podo facer é invitarvos a todos a que veñades, a que disfrutedes desta xuntanza con todas as actividades complementarias que ten. E nada máis, invitarvos que disfrutedes da música e que disfrutedes tamén, como non, do noso viño, non? Que é o noso produto estrela, do noso godello de Monterrei. E eu creo que é, vamos, un paquete completo perfecto para disfrutar este fin de semana. Moitas gracias a todos. Gracias, José Luis. E damos a palabra a Foxo para que nos desgrane polo miúdo esta xuntanza e tamén para que nos conte un pouco as súas emocións e vivencias na viaxe na que presentou mesmo en Hungría pois esta xuntanza. Sí, sí. Bueno, moitas gracias, José Luis, Marcos. A verdad que Ourense é un referente moitas cousas. Desde hai 40 anos levamos facendo isto, que tamén é un referente internacional. A filosofía deste evento aparte, que estamos conseguindo moi ben, digamos, promocionar as gaitas exóticas de calquer parte do mundo, e que tuvemos gaitas de Persia, do norte de África, das zonas máis recónditas. Nesta edición, como novedade, vai vir por primeira vez un tocador de xubir. Xubir é a denominación da gaita na República del Marí. Entonces, pois, facemos unha labor de investigación onde están as gaitas desaparecendo. De feito, no Museo Internacional de Cornamusas temos gaitas que non teñen nos seus lugares de orixe, onde nace o instrumento. E este é o que quería recalcar.
digamos, este evento ten esa filosofía, recuperar precisamente as gaitas do mundo. O sur de Asia, boa parte, casi toda Europa, na súa lírica popular, pois manteñen a gaita. E Ourense é un referente. Por iso entendemos que esta xuntanza é fundamental. Nesta experiencia que tuvemos por Europa foi fantástico o aprecio que recibo a Real Banda de Gaitas en Hungría, volcaron os medios de comunicación, a Embaixada de España, de tal maneira que fomos ben recibidos, igualmente na República Checa. Entonces, comentábamos antes o interés que pode ter este evento. Digamos, ahora somos festa de interés turístico, próximamente imos empezar a traballar para conquerir festa de interés turístico nacional e internacional. Precisamente con esa filosofía fixamos esta xira para recabar interés. É importante señalar que este evento ten dúas partes importantes. Por unha parte, as conferencias científicas na que participan os mellores investigadores da gaita e da zanfona. De feito, vai estar con nós unha tocadora de zanfona de Hungría, que é Hagnalka, que é algo, digamos, extraordinario no mundo do arte de tocar a zanfona. En Galicia pois vai estar Nadia Vázquez, que tamén é unha grande especialista, non somente como tocadora, senón como investigadora. Vai estar o campeón do mundo que é de gaitas escocesas, que é James Stone. Vai estar Virtus Dodelzeneker de Hungría, que é unha banda de gaitas tamén única. O tocador da República de Mali, que é único, e imos ter tamén por primeira vez músicos de Rumanía. Tamén é a primeira vez que conseguimos. Rumanía é un país que tuvo a gaita en auxe un tempo. Neste momento debe haber como unha dúcia de tocadores, de tal maneira que a nosa búsqueda é precisamente aí donde o instrumento está máis débil, conseguir darlle forza. Na Península Ibérica todos sabemos que hai gaitas en Mallorca. Tuvemos o certame celtibérico este ano que trouxemos gaiteiros de Mallorca, de Tarragona. Estaba prácticamente desaparecido o instrumento nesas zonas e a través da Escola de Gaitas pois conseguimos darlle vida. Polo tanto, eu destacaría do evento esa búsqueda de intentando traer a Ourense o máis refinado do mundo da gaita, apoiar esas iniciativas que están recuperando o instrumento, e penso que para Ourense é moi importante facer esta labor. Da Escola de Gaitas esforzámonos, creo que temos o Museo Internacional de Cornamusa máis completo de Europa, e isto pues, levámoslo facendo durante 40 anos. Procuramos cada vez que hai un evento destes conseguir algún instrumento. De feito vai vir unha gaita de Rumanía nesta ocasión que ten máis de 100 anos, a maneira que temos aquí dos instrumentos máis antigos da cultura da gaita. Bueno, mentre teñamos forzas, aí estaremos loitando para que Ourense sea un referente internacional. Bueno, humildemente creo que estamos conseguindo. Espero que Flariz e Monterrei sigan sendo un referente. Tamén hai que dicir que Monterrei ten unha vinculación moi importante ca tradición gaiteiril. A maneira máis antigua que conocemos, de forma estructurada, moderna, é a maneira de Monterrei, que xa en torno a 150 anos xa se tocaba na contorna. Polo tanto, esa vinculación cultural e histórica de Monterrei é moi importante, e hai que lle agradecer a José Luís ese entusiasmo que sempre mantuvo por manter isto, porque é moi importante que o mundo os representantes, os responsables políticos teñan sensibilidade cultural. En este caso, pois,
contamos co apoio de José Luís, esperemos que dentro dun ano a xuntanza sea un evento de interés turístico nacional e dentro de algún máis de interés turístico internacional. E iso é un pouco o que queremos impulsar. Faremos próximamente unha páxina web dedicada á xuntanza e intentamos chegar lexos con esta historia. Moitas gracias. Moitas gracias, José Luis. Se alguén ten algunha pregunta ou algo que aclarar... Sí. Unha sobre Bela Bartók. Boa idea. Sempre hai alguén... Pero un pouco cal é a súa relación Sí. bueno, a importancia que ten. É moi curiosa a pregunta porque é do lado de investigación. Hai que dicir que este señor Bela Bartók xa polo 1900 anduvo recollendo gaiteiros e tocadores de zanfona. Cando aquí os primeiros audios, digamos, de recolleitas son prácticamente do 1950 e pouco, e sempre feito por estranxeiros. Pero Bela Bartók xa anduvo cun grabador nun carro por Hungría, por toda Hungría e boa parte do centro de Europa. Entón, é un referente Hungría no mundo da recuperación da música popular. Gravou centos de cantares, é un referente na etnomusicoloxía. Polo tanto, nada mellor que haberlle dedicado este tema a Hungría, solamente pola referencia que ten este investigador, que xa digo foi un pioneiro a nivel internacional. Po ano que ven, segundo as relacións que mantuvemos aquí, unha das zonas máis importantes da cornamús en Europa é precisamente onde estuvemos, en Bohemia. Ali hai gaiteiros por todas partes, podestes ver que hai un monumento ao creador do festival, que xa no mundo aínda na dominación soviética, xa organizaba festivales. Eu, gracias a meu afición polo alemán, tuve que comuniqueime con el desde ben ao principio. Entonces, temos a suerte desas relacións internacionais e pro ano que ven imoslle dedicar a xuntanza as gaitas de Bohemia. Entonces, bueno, é un acordo que tomamos co alcalde, que prometeunos mandar unha banda de gaitas aquí. Bueno, foron unhas dos traballos que fixamos, esas relacións. Pero é moi importante esa vinculación de Hungría pola súa historia que tuvo no apoio a este tipo de músicas. De feito, veñen 5 persoas, son da xente máis experta a nivel internacional no conocemento da música popular. Digamos que este evento aparentemente é un evento humilde, pero vai facer, creo, historia. Nos conservamos desde o minuto cero as grabacións tanto de audio como de vídeo no arquivo histórico audiovisual da Escola de Gaitas. E iso é o que vai quedar. Nós podemos facer moitas festas, pero o importante é guardalas e que sirva como base para a investigación no futuro e que Ourense teña un patrimonio histórico, que é o que pretendemos. A música de gaita en Hungría que presentate? Na actualidade, que presentate na gaita? Pois, neste momento, hai sobre 200 tocadores. Digamos, no que nos investigamos, hai moitos artesanos e hai moita inquietud, digamos. Pero nós xa trouxemos músicos de aquí, gaiteiros de Hungría, fai 30 anos. E da maneira que fixemos un bon traballo tamén, porque o feito de que desde Ourense lle paguemos un viaxe en avión a un gaiteiro que ven da República de Marí, que solamente toca Elio Pai, prácticamente. Entón van estar aquí. Precisamente o valor da xuntanza non é tanto un espectáculo, que maravilla que ben tocan, que tamén é, pero o importante é esa labor diferencial, que é o único festival do mundo que está na búsqueda precisamente destas minorías,
Sí, ahora mismo que fixemos en Manzaneda do certame celtibérico, veu unha banda de Tarragona e a outra de Mallorca. E agora o que pretendemos é que nesas áreas mediterráneas, que tamén tocan a gaita con outra versión, teñan tamén un desarrollo. E creo que é importante para nós e para a Diputación de Ourense fomentar isto. Por iso que Ourense marca a diferencia. Por iso somos Átenas de Galicia. E queremos sendo. E incluso aquí temos unha publicación que é o Anuario da Gaita, que é unha das publicacións máis importantes do mundo en torno ao instrumento. Tamén é un patrimonio de Ourense. Dedicamos a vida, pero vale a pena. Sí. Unha curiosidade, José, o evento coincide coa creación da Escola de Gaitas, Sí. por 41 anos. Este ano se aventuraban nenos ou colexios ou centros a visitas á propia escola. Hai preparado algún calendario de visitas a nivel docente para que a xente máis nova visione e vexa, se involucre un pouco máis no que é o discurso da escola e da propia banda? Bueno, nos estamos abertos aos colexios casi cada semana, ven algún colexio, incluso veñen de Francia. O ano pasado veu con media dúcia de grupos de Francia visitar o museo. É importante o aspecto didáctico, que os nenos, digamos, unha visita á Escola de Gaitas ten dúas partes. Primeiro visitan os instrumentos, explicámoslle un pouco, despois faixolle un examen así un pouco lúdico, os rapaces, a ver, bueno, dámoslle un premio, un disco, e faixolle un pequeno recital na sala de ensaio, de tal maneira que é unha visita completa, estamos recibindo, non hai un programa determinado, pero a escola está aberta a estas actividades. Falas aquí, o sea, falas que va a haber a presencia da Musete Barroco. Da Muset Barroca. Pois falame desta cornamusa, onde ven, ou non sei. Está moi ben iso. Marco, hai dúas persoas en Galicia que tocan a Muset Barroca, Sí. que Nadia Vázquez, que vai estar, Ah, Marco, que toca na Escola de Gaita, non vai actuar, pero entonces a Muset Barroca é un instrumento que se desarrollou no Pazo de Versalles no século XVII. Entonces, a diferencia das outras cornamusas é que leva o barquín. Digamos, engadiuse o barquín por estética as damas da corte do rei Sol. Entonces, é o instrumento máis completo da civilización. De tal maneira que veis un instrumento sencillo, pero xa digamos, autores clásicos como a Vivaldi, pois escribiron música para Muset Barroca. E nós temos na Escola de Gaitas unha das musets máis importantes da Europa, que xa foi construída en Bélgica fai 60 anos. Entonces, bueno, sí, temos un museo, pero operativa. Todos os instrumentos do museo están operativos. E bueno, o Museo de Barroca, xa te digo, é do máis completo que hai, como cornamusa. Daí, da creación da muset, deriváronse o emprego do barquín para outras cornamusas, como a William Pipe e outros instrumentos do centro de Europa. Entendo que se va a levar da escola, o sea, da sede a Monterrey, va a haber ali unha demostración. Si, vai facer Nadia Vázquez, precisamente, vai tocar de xuntos, non? Con Nadia. Sí, tocan dúas cornamusas. Vale. Marco é un gran musetista tamén. Musetista é o gaiteiro. Vale. Sí. Procuramos facer as cousas o mellor que podemos. Cantas cornamusas? No museo debemos ter unhas 90 e hai outros instrumentos. Agora comentaba que conseguín outra de Rumanía, tamén antigua. É bueno. Recollimos 30 cornamusas primitivas onte no Museo Itinerante. Estaban expostas. Sí. É que se nos queda pequeno un museo. Ourense merecía ter un edificio solo para o museo. Sería fantástico. Porque é un referente. Teñen en Asturias unha cousa parecida, pero aí que tiñemos que facer mellor. Valía a pena. Eu sempre digo, mira, o mellor que podes facer, eu dicía yo aí que o alcalde cae agora. Mira, este do Museo da Calle do Lepanto, dedicas ao Museo Internacional de Cornamusas, fais algo na túa
na túa vida política. Positivo para ti. Ya quedaría de... Sí, sí. Pero bueno. Bueno, algunha pregunta máis? Nada, a Diputación tamén ten espacio. Nada, pois só queda invitar a nosa veciñanza que veñan o 4 o 5 de setembro á comarca de Monterrei. Nada, pois recordar que o noso patrimonio non é memoria, sino que é presente e futuro. Moitas grazas. E transmítese por streaming, que está aquí o noso amigo encargado técnico. Sí, sí. Moi ben. Muy ben.